Benvidos a Santiago Sí, no programa de hoxe imos falar con Xosé Antonio López Silva, que ven presentar a traducción que fixo o castelán do libro de cociña de Alice B. Toklas, un clásico. E claro, como estamos falando de cociña, de receitas, a frase do principio ten que ir sobre iso. Elexín unha de Woody Allen que di: non só de pan vive o home, de vez en cando tamén necesita un trago. Cabeceira. And everything may just turn out right. You shouldn't be frightened. It's still undecided. And everything may just turn out right. Imos falar dun libro que non é produto do ego, e porque todos os escritores teñen algo de ego cando escriben, imos falar dunhas memorias que non o son e dun libro de cociña que non é tal, pero todo conxunto como algunhas belezas que cando se ven resultan dispares, pero en conxunto funcionan, este libro funciona ás mil maravillas. É unha curiosidade, é un libro por descubrir, pero imos falar co seu traductor e vai nos explicar todo ao redor destas libro de cocina de Alice B. Toklas. Xosé Antonio López Silva, benvido. Moitas gracias. Tiña moitas ganas, pero non se poñían de acordo as Foi un axendas. pouco complicado. Pero estás aquí. Aparte Exactamente. está moi ben, porque eu dicíache, ven de cara a Nadal e así damoslle un pouco de pulo ao libro. Pero bueno, como xa outros lle deron o pulo en Nadal, agora hai que darllo no resto do ano. Exactamente. Eu dicía que o libro en sí é un conxunto de cousas que non son. Sí, a propia Alice B. Toklas era, en certo sentido, unha muller que facía papéis que non eran tales. Este é o mellor exemplo. Alice revélase aquí como unha excelente escritora non só de receitas, sino en realidade de memorias. Porque este libro é un dos primeiros, cando aparece no ano 1954, no que mistura un xénero que hoxe en día é moi habitual, o xénero memorístico, o xénero de anécdotas, recordos, lembranzas, e o xénero do libro de cociña máis ou menos tradicional. Situemos para que o gran público, entre o que eu me atopaba, ata que un día asisto a unha conferencia deste señor e me descubre o mundo de Alice B. Toklas e de Gertrude, non chamaba Sí, Gertrude Asten. Gertrude Asten, e non descubre ese mundo que sí que nos pode sonar de certas outras cousas, pero que hoxe en día hai un gran descoñecemento cara a él. Sitúanos en estas dúas mulleres, quenes eran, así rapidamente, para que a xente entenda a importancia deste libro. Alice Toklas era a parella de Gertrude Stein. Gertrude Stein e Alice eran as lideresas de toda a pléyade de intelectuais norteamericanos que literalmente desembarcan no París dos anos 20 e conforman un dos renacementos culturais das letras norteamericanas, tamén inglesas, máis importantes do século XX, sin lugar a dúbidas. Elas estaban patrocinando, apoiando, alimentando o ego, o físico, a mente de todas as vanguardas, de todos os escritores de vanguardas norteamericanos que entraban na súa casa. Estamos falando de Ernest Hemingway, por exemplo, de Scott Fitzgerald, de Eliot, T.S. Eliot, neste caso americano, convertido, nunca mellor dito, a inglés, pero tamén con altibaixos, John Dos Passos, James Joyce, non só escritores, eran íntimas, por exemplo, de Cole Porter, do músico, pero eso non significa que non tuveran tamén relación coa vanguarda parisina. Na súa casa era moi habitual atoparse en conversas con Man Ray, por exemplo, Picasso, non? Picasso, de feito, é fundamental para Picasso a relación con Gertrude. Gertrude é, nos anos 20, unha rica, millonaria norteamericana, xa non nova, ten 40 anos, pero con un ollo artístico absoluto, e patrocina
a estes novos pintores nos anos 20, durante a Primeira Guerra Mundial e despois, sobre todo, da Primeira Guerra Mundial, como Picasso, Picabia, tamén Matisse, e ali se podían atopar na súa casa, que sempre a calle da Fleuret tiña as portas absolutamente abertas a calquer invitado, escritor, aspirante a escritor, artista en xeral, fotógrafos, pintores, cineastas. Eu dicíache, cando empecé a coñecer esta historia, dicíache, pero estas non son as de Midnight in Paris. A Exactamente. película de Woody Allen, hai un momento en que aparece Kathy Bates, que hace de Gertrude. Que ademais o borda, é dicir, unha actriz de tanta personalidade como Kathy Bates é ideal para encarnar a unha muller de tantísima personalidade e de tanto xenio, xenio artístico, xenio literario, como era Gertrude Stein, que era, verdadeiramente, era a referencia, a alma mater de toda esa xeración a que ela bautizou a todos estes escritores, a Hemingway, John Dos Passos, Scott Fitzgerald, a xeración perdida. Ahora que está a piques de empezar a estrearse unha nova versión do Gran Gatsby, Sí. volverase a falar de Scott Fitzgerald, non tanto millor de Gertrude Stein, pero non sería posible entender o que fixeron todos eles en París, convertindo a París nunha festa, como decía Hemingway, sin entender a Gertrude Stein, que estaba detrás, pero, por suposto, sin entender que detrás de Gertrude Stein estaba Aristócles. Aristócles ten ese papel escollido por ela de secundaria, incluso parece ás veces figuración con frase, non? Porque está como sempre nun segundo ou nun terceiro plano. Entón, xa situados nese momento, hai unha serie de vicisitudes na vida destas dúas mulleres, algunhas terribles. Ao final, bueno, intenta a vida compensarlle o máis a Gertrude que a Alice, porque a realidade que é onde nace este libro, esta é unha traducción o libro do ano 54, entón, ti te encargas da traducción por primeira vez ao español, Sí. non, deste libro. A esta muller, nun momento de necesidade económica, ofrecenlle unhas memorias. Claro, lóxicamente, que iso é moi apetitoso para calquera, que esa persoa que estivo de espectador durante tanto tempo de tanta xente que forman parte da historia e da arte da cultura do século XX, que narre en unhas memorias sempre se pide que haya un pouquiño de carnaza, claro. E ela di que non, Di que... a pesar destas necesidades. Exactamente, di que non se lle ocurre ter nada que contar cando desde 1904, que está instalada perdón, 1907, que está instalada en París, inmediatamente entra en contacto con Gertrude Stein e coa vanguarda parisina máis importante. Logo, eso nos anos 20 é absolutamente un renacemento vanguardista das letras francesas e das letras en lingua inglesa. E ela está aí. Ela toma contacto con todos. E, sin embargo, sempre ten esta actitude tímida de non, eu son simplemente unha muller casi como que recibía, pero nada máis. Pero moi coherente, refírome, porque hai moitos estilos desta muller, tanto mulleres como homes, persoas que estiveron na retaguardia, que estiveron como coidando o guerreiro, non? Que en canto desaparece o guerreiro, como que reclaman un protagonismo sucio, ás veces, porque empezan a sacar o que non era necesario sacar. Pero esta muller é moi coherente ata o fin dos seus días. Completamente respetuosa, porque cando acepta as memorias, ela di que máis que memorias se siente capacitada para escribir un libro de cociña, porque ela se sentía cociñeira, amante da boa vida, era unha enamorada da cociña francesa e da historia da cociña francesa, e por fin o editor consíguelle arrancar o compromiso de que misture lembranzas xerais coas receitas. E de aí sale un absoluto e fantástico
libro que é un clásico tanto das letras norteamericanas como dos libros de cociña norteamericanos, que é precisamente esta mistura de lembranzas de receitas de cociña. A mí hai unha cousa que me encanta que ti contas, que era que nos momentos de máis necesidade, cando non tiñan case que para comer, ela conformábase con ler libros de cociña. Exactamente. Ela conta como nas épocas máis duras da ocupación nazi, porque deberíamos aclarar que ela conta un lapso de tempo que vai desde 1907, que chega, ata 1945, no que Francia é liberada. E nese lapso de tempo vive moitísimas cousas, é dicir, viven o período fantástico da eclosión das vanguardas, pero logo viven tamén os períodos máis duros da ocupación nazi. E elas dúas, sendo mulleres famosas, escritoras famosas, sobre todo Gertrude, tendo en conta que nunca ocultaran o feito de seren americanas, de seren xudías e da súa condición sexual, porque eran parella, Gertrude e Alice, sin embargo decidiron quedar en Francia, non darlles o placer aos alemáns de ser refuxiadas, de fuxir, pese a que tuveron ofertas para irse ata Portugal e de Portugal a volver a Norteamérica, sin embargo nunca deixaron de estar en Francia, nun pequeno pobo do sur de Francia, e ali literalmente foron ocultas, convertidas, entre comillas, en francesas, coa aquiescencia e coa colaboración de todo o pobo que sabía quenes eran, e viviron unhas condicións moi precarias, como a población civil da Francia ocupada, e o único que atopa Alice para resistir é precisamente alimentarse dos grandes libros de cociña francesa escritos no XIX. Receitas imposibles, claro. Receitas absolutamente maravillosas, de langosta, de salsas elaboradísimas que bebían dos grandes cociñeiros de Napoleón. E ademais hai outro elemento absolutamente fascinante, é que eses libros tiñan a súa propia historia. Gertrude convencía, estamos falando en medio da guerra, aos amigos da resistencia francesa para que trouxeran eses libros de edición de bibliófilo de contrabando dende o París ocupado ata o sur de Francia, simplemente para poder regalarlle un como regalo de Nadal en cada Nadal da Francia ocupada. Eso é amor. Eso é un amor absolutamente abraiante. É dicir, ela o conta con unha exquisitez, con unha elegancia, pero ao mesmo tempo con un sentimento e unha ternura que convirten, por suposto, todas as receitas que inclúe en outra declaración de amor, porque hai moito trasfondo en todo o libro en eses capítulos en particular. Imos para un momento, pero seguimos falando deste libro de cociña, el libro de cocina de Alice, aquí, el libro de cocina de Alice B. Toklas. Paga moito a pena, xa está desvendo. Vamos á librería Couceiro. María fai nos tres recomendacións de publicacións en galego e continuamos a falar con Xosé Antonio López Silva. Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. 5 plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español. Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. Hoxe a cousa aquí na Librería Couceiro vai de misterio. María vai poñer cara rara, pero que ao final teño un chiste que me vai matar por él, pero bueno. De misterio vai, despois veremos o chiste. O chiste vai ser de matarme, pero bueno, de misterio, de misterio. Bueno, pues comezamos logo cun thriller. Sí. Dolores Redondo, o Gardeán Invisible. A autora é unha autora vasca de ascendencia galega. Chamou moita atención este libro, Bueno, ahora dirásme por qué. Eu conto xa así un pouco a grosso modo, non? Pois é a súa segunda novela, e neste caso a protagonista é unha inspectora que ten que investigar a morte dun adolescente, e
digamos que a leva ao pobo onde nace a propia inspectora, non? Ali vai descubrir... Nunha fraga Cousas. aparece unha adolescente morta, non? Ca roupas esgazadas, o asesino colocou os zapatos da vítima como Como asignatura asignatura da identidade, e entón isto todo leva, non sabemos por qué, porque non limou a novela, que é unha boa novela, Vai chegar ainda. acaba de chegar, claro, novidade, isto leva a súa vila natal. É unha mezcla. Sí, mestura un pouco, digamos, o aspecto profesional da investigación con algo persoal da súa vida, do seu pasado. A min, a inspectora Amaya Salazar da Policía Foral, é o que me chama a atención. Porque foi en Navarra. Claro, que me chama a atención, e bueno, como Dolores Redondo Meira, que é unha autora vasca, pero é de ascendencia galega, pois publica De feito, ora que dixo de foral, mestura un pouco o que é a investigación policial tamén con algo de mitoloxía navarra. Claro, tamén. A verdade é que ten moi boa pinta esta novela, o primeiro misterio de hoxe, de Dolores Redondo, que se chama O Gardián Invisible. Imos con outro misterio. O segundo misterio de hoxe logo é... O chiste é para matarme, xa verás, para matarme. Medo me das. O Códice do Podesme Santo dar Lugar. co Gardián Invisible na cabeza. Mira, o Códice do Santo Lugar, de Pere Tobaruela. Pois outro misterio tamén, porque neste caso desaparece o Códice do Santo Lugar, andamos polo ano 1086 aproximadamente, temos a un Diego Xelmírez moi novo, que está estudiando na escola episcopal, e a quen o bispo de Iria naquela época, que se mal non lembro creo que era Páez, pois manda a Toledo para intentar esclarecer o misterio dese roubo. Dese roubo, claro. Pois o Códice do Santo Lugar, de Pere Tobaruela, que xa publicara, por exemplo, nesta colección A Cripta do Apóstolo, pero a Cripta do Apóstolo era máis... Era un percorrido polo sí. Camiño de Santiago dun grupo de rapaces. Era moito máis moderno, o sea, moito máis... Sí, era actual, unha trama actual. Esta é unha trama antiga, no ano 1086, con ese roubo do Códice do Santo Lugar. O Códice do Santo Lugar, que é o título da novela, para todos os públicos, un pouco... Sí, en principio é unha colección juvenil, Sí, pero bueno, de sabes que eso... Pere Tobaruela. Moi recomendable. Segundo misterio, imos co terceiro. Aquí sí que non sei onde está o misterio, pero bueno. O Carballo. O Carballo. Claro, como personaxe de Vázquez Montalbán. O chiste era moi Vale, malo. o chiste era malo, Xa ten razón. dixen, era moi Bueno, malo. pues, o terceiro misterio, según Carlos, eu non lle atopo moito misterio, bueno, pois é o Carballo. Carballo? De Carlos xa, pero... Era básico. De Carlos vamos a pasar por Vamos a ese deixarlo, chiste, sí. O Carballo, de Carlos Silvar, está publicado por Bahía e é unha colección que se chama Aventura de Vivir, e o que É fai... unha edición preciosa. Sí, e aparte que parece moi interesante porque eso, o carballo é unha das árbores nosas por Sí. excelencia, non? Das maiores carballeiras en que sitio non hai unha carballeira, cada vez menos, Cada vez pero bueno. menos. E entón o que fai o libro é irnos explicando pois como é un carballo, as clases que hai de carballo, como identificalos ou como diferencialas, segundo a codia ou segundo as follas. Bueno, acabo de... xa unha cousa miña non son os chistes e outra natureza tampouco é. Non sabía que había diferentes tipos de carballos. Pois sí, pero eso en casi todas as árbores, hai distintos Que me tipos. estás a Sí, contar? bueno, pasamos. Bueno, falemos de libros. Eso, pois Hai continuamos. diferentes tipos de carballo de árbores. Sí. Bueno, que, Vai explicando, por exemplo, as fases do carballo según as estacións, na Ajá. primavera, no verán, no inverno. Fálanos tamén dos seres vivos, porque digamos que fala un pouco de todo, dos seres vivos. Mira, que gran casa, os distintos seres que se poden habitan... atopar. Xa non falamos só de paxaros ou así, sino de insectos, de incluso de, bueno, pois De vermes. de non? vermes, de, sí, A verdade é que é un libro en boa precioso. veciñanza, porque se leva ben con calquera, pode ter plantado ao lado outro tipo de árbore que non pasa nada. Eu son moito de regalar, de agasallar libros. Pareceme que un agasallo como... Bueno, que é moi chulo agasallar libros. Pero este é deses libros que dis, é un libro perfecto para agasallar. Sí, é porque é moi bonito. bonito. Mira, unha dos capítulos, carballeira. digamos, é carballeira, porque claro, en Galicia, Claro. que carballeira non se Sí, facía sí, unha sí, festa, sí. unha feira, ou... Sí, non, sí. pois... Ainda hai uns meses Pois houve a aí- famosa da Carballeira de San Martiño, non? En Teo. En Teo. En Teo. Sí.
Pois xa Pois ves, o Carballo, de Carlos Silva. Carlos Silvar, na colección Aventura de Vivir de Bahía Edicións. Despois temos o Códice do Santo Lugar, de Perato Baruela, novela máis para adolescentes, e Dolores Redondo saca unha segunda novela que é O Guardián Invisible, un thriller dos que digo porque como son os raíces, non, os nórdicos, pois un thriller con eses aires nórdicos dun asesino e que teñen que investigar, unha inspectora de policía. Teñen os tres moi boa pinta. Eu como último de Pera, e eu teño moito cariño, voume quedar co Empezas con Códice ese, do moi ben. Santo Lugar. A vindeira Tamén semana. semana. Estamos a falar con Xosé Antonio López Silva del libro de cocina de Aristóclas. Como dicíamos, é algo máis que un libro de cociña, é algo máis que unhas memorias, é un retrato do século XX, dos primeiros anos, da primeira metade do século XX. Vayamos un pouco a túa labor, porque tamén ti estás convertido nunha especie de Aristóclas, porque é tan interesante a vida destas dúas mulleres que a labor e ti poslle tanto amor na súa historia que a túa laboura queda como nun segundo plano tamén. Bueno, eu creo que un pouco o deber dun traductor, é dicir, a Pero nunca invisibilidade. estades o suficientemente recoñecidos. Bueno, é certo, pero... Porque un mal traductor pode facer que cando leamos, digamos, que mal escritor é este Sí. señor, e o mellor non é un mal escritor, Exactamente. hai un mal traductor detrás. O primeiro que exixe unha labor de traducción literaria, porque obviamente a traducción ten moitas vertentes, a traducción literaria é unha delas, é conocer moi a fondo o contexto literario, o contexto histórico, non só o libro que vas a traducir, sino tamén empaparse a fondo do estilo, das características peculiares do autor e intentar reflectilas do xeito máis fiel posible. Oye, como... Esta é a pregunta máis absurda do mundo, pero teño a curiosidade. A traducción, sí, o traballo de traducción faise lineal. Eu, en este caso, sí o fixen lineal, porque me interesaba, en particular, manter un pouco o tono de elaboración que ela seguiu, porque sabemos como foi a elaboración do libro. Ela o escribe casi dun tirón, enferma de ictericia, dun ataque de ictericia agudo, só hai un capítulo que non é propiamente dela, que é un capítulo de receitas de amigos. Este capítulo sabemos que xurde simplemente porque para o editor o libro se queda curto. E o editor lle pide un capítulo Que extra. sea un libro de 300 páxinas. Exactamente. Sin embargo, o editor quería algo máis contundente. Ela... Supoño que sean tamén as modas do tempo, non? Sí. Os anos 50, libros... Os libros de cociña, porque en principio o editor o quería vender como un libro de cociña, os libros de cociña dos 50, do que, por certo, desde aquí fago un chamamento a que revisemos no que é o mercado de traducción editorial, hai un cúmulo de libros por descubrir absolutamente fascinantes da cociña norteamericana, inglesa e europea dos anos 50 e tamén de principios dos 60. E de aí que se pedían libros considerables. Estou pensando que un pouquiño despois a editora dunha revista importantísima chamada Beautiful House, Poppy Cannon, escribe... É tremendo todo, Beautiful House e que ela Sí. chamese Poppy Cannon. Sí. Pois, Parece que é rosa xa polo nome, xa exactamente, todo pois, como rosa. Poppy Cannon lle pide 4 anos despois outro libro de cociña de Aristóclas, Ajá. a Aristóclas, aproveitando o éxito que tuvera este. E sale outro libro, moi interesante tamén, pero do que Alice renegou un pouco porque Poppy Cannon intervira máis da Bueno, conta. chamándose Poppy Cannon, metendo unha revista Beautiful House, Pois desde aquí... espérome calquera cousa. Desde aquí hai que reivindicar estos libros, porque, por exemplo, Poppy Cannon ten un libro absolutamente maravilloso, que non está traducido ao castelán, que son as receitas presidenciais dende George Washington hasta Nixon. ¡Qué fantástico! Sí, un libro absolutamente fascinante. Fascinante. Bueno, que era o estilo da época. Se descubre
claro, dispois das durezas da posguerra, se descubre o glamour da cociña. E parte do glamour da cociña ven asociado ao glamour da alta literatura. Claro. E quen millor que Alice, que fora a parella da gran literata por excelencia da primeira mitade do século norteamericano, que fora Gertrude Stein. Xosé Antonio, perdón, Backlis é o editor deste libro, el libro de cocina de Alice B. Toklas, o el libro de cocina de Alice Toklas. Dúas cousas importantes. Moi importante recuperar na memoria as figuras de Gertrude e Alice, moi importante, e moi importante botarlle un ollo a este libro, tanto para os amantes da cociña, como para os amantes da literatura, para os amantes da historia. É un libro que son moitos libros. Exactamente. Ademais, bueno, a edición é excelente. A edición é unha preciosidade. A ilustración de portada de Sara Morante, unha ilustradora e amiga que ten un talento extraordinario. E o interior do libro rescata as ilustracións da primeira edición de 1954 de Sir Francis Rose, que era un pintor íntimo amigo da parella Toklas-Stein, que son tamén unhas ilustracións absolutamente fascinantes. A verdade é que é unha maravilla a paixón que ti lle pos contando a historia destas dúas mulleres. Se tiveramos tempo, que xa non o temos, pero eso... o que a xente chama a Xosé Antonio para que yo conte ou para que dé unha conferencia, chámeno para que dé moitas conferencias para falar deste libro, pero, ou senón que investigue. Tamén é moi bonita, aínda que terrible, o final da historia delas dúas, na morte o das lápidas. Exactamente, sí que é certo porque ao final consiguen estar xuntas, pero levan a lápida, decir, a Alice aparece xusto detrás da lápida de Gertrude. É dicir, en certo sentido, Alice repite en morte o que quiso ser en vida. Quiso ser a sombra de Gertrude, o apoio moitísimo máis que o apoio. Foi a editora de Gertrude, foi a correctora, foi a suxeridora, foi a que alimentou literalmente a Gertrude e a toda a pléyade de autores. Aquí figura na portada Picasso. De feito, ademais, este libro ten outro elemento incluso fetichista. É dicir, é fascinante saber que lle gustaba comer, a Picasso, claro. pero tamén que en casa podemos dispoñer da posibilidade de cociñar non só o que lle gustaba a Picasso, sino en receitas, por exemplo, de pintores como Picabia, pero tamén, por que non, sorprender aos nosos amigos cunha receita de ensalada dada polo mismísimo Pierre Balmain, por exemplo, amigo delas. Unha maravilla, a verdade é que moitos libros pois, xuntos nun. Moitísimas gracias, Xosé Antón. Un placer. Xosé Antonio, que manía teño hoxe con chamarlle Xosé Antón a Xosé Antonio. O libro de cociña, el libro de cocina, porque a traducción é feita do inglés ao castelán, el libro de cocina de Alice B. Toklas. Pídano nas librerías e despois de tantos reis, de tanto agasallo, que mellor que agasallarnos algo a nós, despois para comprarlle tantas cousas a xente. Que paga moito a pena, porque non é un libro de cociña ou só un libro de cociña, é un libro de historia, son unhas memorias, son moitas cousas. Nos estantes das casas de todo o mundo ten que estar este libro. Marchamos, volvemos como sempre aquí en Santiago Sí, en Correo Televisión.